a folga vai con un seguimento de prácticamente 100%. Están traballando exclusivamente a xente que ten servicios mínimos e todo o que non ten mínimos está completamente parado en casi todas as comarcas. Por lo tanto, hai unha implicación moi forte de todo o sector nesta folga. Eu diría que son tres cuestións. A primeira é que está paralizado o convenio. Levamos como 4 ou 5 reunións, os 2 meses con esas reunións e estamos en un círculo. Non salimos do que tiñamos hai un par de meses e a patronal está enrocada e entendemos que está paralizando o convenio, non? Por lo tanto, é un dos motivos. Outro motivo tamén é chamar a atención sobre o incremento da carga de traballo que hai no sector, que foi pouco a pouco foi aumentando, e desde o COVID moito máis. Non reconoce a propia patronal que o absentismo laboral aumentou o doble, un 100%, a maioría por baixas médicas. E a terceira, pois, é denunciar públicamente a actitude que ten a Xunta, non? A Xunta ten este sector que é a primeira línea de actuación para doentes accidentados e a irmá pobre da Sanidade Galega. E contamos que as mesmas ambulancias, pouco máis ou menos, que hai 10 anos, o mesmo personal, cando, como decía antes, se incrementou o número de servicios. Esperemos que tomen boa nota tanto a patronal como a Xunta, porque, evidentemente, se a folga convocada esta semana, como dentro de 2 semanas hai outra, non dá resultado, incrementaremos as medidas de presión, porque, evidentemente, contamos coa colaboración da xente.